Temos que saber todos e todas que o voto que lle doe o Partido Popular é o voto o Bloque Nacionalista Galego. Non lle doe o Partido Popular a abstención. Ni siquiera xa lle doe o Partido Popular o voto o PSOE, que todos sabemos xa se declarou leal oposición. O voto que lle doe a dereita o Partido Popular é o Bloque Nacionalista Galego. Está demasiada extendida unha opinión de que o Bloque Nacionalista Galego non ha ter ningún problema para obter representación. E eu que vos digo que eso vai depender exactamente do número de papeletas que haxa o día 20 de novembro nesa urna, non de ninguna outra cousa. E polo tanto, Alternativa Galega de Esquerda, Alternativa Útil e, dende logo, a única alternativa en Galiza con posibilidade real de ter representación no Congreso e no Senado. Polo tanto, amigas e amigos, queda pouco tempo, pero dende logo hai que dar un último empuxe. Da desilusión que algunhas persoas que pensando que votaban esquerda tuveron que sufrir as políticas dun goberno que fixo políticas de dereitas con recortes sociais como a reforma laboral, a reforma das pensións ou todo o que se está a facer incluso na Xunta de Galiza, era sabido que algo de desilusión iba a haber e o Bloque Nacionalista Galego se empeñou en facer un traballo que fixera entender a xente que nesta campaña electoral non eran momentos nin para desencantos, nin para desilusión, nin para abstención, nin para voto en blanco, senón que eran momentos para votar o Bloque Nacionalista Galego, Alternativa de Esquerdas, para frenar a dereita. Ni un só voto na casa nin nas mans dos caladiños. Coa forza ata o domingo, compañeros e compañeiras, para conseguir todos os votos para o BNG, a única garantía e alternativa para este país, é o único equipo que verdadeiramente é o equipo da casa. Adiante ata o domingo co BNG, que imos gañar este partido. Deixo vos xa con Xavier Toba. E o próximo 20 de novembro temos de que decir que sí ao que nós somos, ao noso país, á nosa patria, que somos nós, os traballadores e as traballadoras, os autónomos, os empresarios, os que queremos crear país, queremos crear felicidade e apostamos polos nosos. Estes son os votos, sí, do domingo. Son os votos do BNG. Os votos que vos sabedes van a asegurar a nosa presencia. Claro que sí. Vamos a estar en Madrid. E vamos a estar en Madrid acompañados das outras nacións do Estado. E vamos a estar en Madrid reivindicando un cambio do Estado hacia un sistema federal. Un cambio que permita a nosa liberdade colectiva, a nosa liberdade individual e a nosa felicidade. Adiante, a por esa presada de votos, compañeros. O problema é que o Partido Popular é o partido dos ricos, vai facer a política por ricos e o vai facer grazas ao voto dos pobres. E eso é o que temos que eliminar, eso é o que temos que evitar. Pero para que nos vai decir Mariano se xa está Rajoy? Digo, sempre nos confundo tanto, monta, monta tanto. Xa está Feijó. Xa está Feijó. Vos destes conta de que onte os alcaldes deste país estaban movilizándose porque recortaron 80% do plan concertado de servicios sociais, o que significa, ademais de deixar sin servicio a moitísima xente que o necesita, pois está eliminando empleo. É dicir, un servicio sociais que había que potenciar para crear emprego e ademais dar os servicios que se necesitan, Feijó os elimina. Feijó reduce o gasto en sanidad, reduce o gasto en educación, reduce menos en gasto corriente todas aquelas políticas sociais que din que non van a recortar. Porque Mariano di
que el gasto social no lo van a recortar, que no lo van a tocar, a sanidad y a educación no la van a tocar, pero sí, sí van a baixar os impostos. ¿Cantas veces dixeron que iban a baixar os impostos? Pero en cambio, en Galiza se inventaron un cano da agua. E en Galiza se está subindo o IBI en moitísimos concellos onde goberna o Partido Popular. O que non quere o Partido Popular é subirlle impostos aos que máis teñen. Non quere facer ese imposto ás grandes fortunas. Non quere modificar outro tipo de impostos como as transferencias bancarias, etc. Ese é o que non quere o Partido Popular. Anos de política de dereita. Política de dereita. Feita polo goberno central. Polo PSOE, e eu xa sei que lles molesta. Seino, pero é así, feito polo Partido Socialista, en a Galiza, feito polo Partido Popular, o saldo neto desa política é a que é. E para empezar, significa e significou a venda das caixas galegas a prezo de saldo, na que colaboraron, os directivos, naturalmente que sí, pero no que foron decisivos para esa venda Partido Socialista e Partido Popular. A forza política que fai frente, a forza que realmente escoce as políticas da dereita, a forza útil en definitiva no noso país e o Bloque Nacionalista Galego. Por iso, dende Vigo, motor económico do noso país, dende Vigo, a cidade que mira o mar, dende a cidade que viu marchar aos nosos avós a América e que non quere seguir vendo marchar aos nosos fillos e fillas, debemos dar unha lección de dignidade, unha marea de participación nestas eleccións xerais, unha marea de votos ao BNG, a forza útil do noso país. Forza e votos para o BNG o 20 de novembro. Moitas grazas. O señor Rajoy, sin embargo, que é unha persona modesta, oculta de verdad a súa verdadeira faciana, a súa faceta de intelectual. Eu xa sei que vos sorprendedes, non. A súa faceta de intelectual, a faceta de ideólogo, de teórico da economía. E esa faceta non a debería ocultar, porque de verdad vos lo digo, pode ser moi de dereita, pero é un auténtico teórico da economía. Eu vos quero decir o seguinte, o señor Rajoy é primeiro, un home. O segundo, un home sólido. O terceiro, un home con ideas firmes, non elaboradas naturalmente hai 15 días. Ideas firmes elaboradas xa daquela altura que era cando era presidente da Diputación e, por certo, hoxe está disposto a leválas a cabo si lle deixamos. E eu quero, dende logo, darvos alguna... Me vai levar algún tempo, pero me disculparedes, porque cando se fala de un teórico, eu creo que sí merece a pena reflexionar sobre as súas teorías, non? É dicir, dun ideólogo, non? Nun artigo titulado A envidia, la envidia igualitaria, o señor Rajoy decía cousas como estas, a ver si vos van sonando. Dice, vaguedades como la eliminación de las desigualdades excesivas, supresión de privilegios, redistribución, que paguen más los que tienen más, son utilizadas frecuentemente por los demagogos. ¿Vale? Segunda afirmación, hay más, pero bueno. Segunda afirmación, la gestión estatal es menos eficaz que la privada. El gasto público no crea capital social. ¿Por qué entonces arrebatar con una fiscalidad creciente a la inversión privada fracciones cada vez mayores de sus ahorros? Para que no haya ricos. Lo equitativo es que las remuneraciones sean proporcionales a los rendimientos. Ven, todo esto afirmaba. Y, desde luego, ¿en qué se basa, qué sustento teórico? Porque hay detrás de esto, hay materia gris, ¿no? ¿En qué sustento teórico tenía todo esto? Pues esta afirmación. El hombre
es desigual biológicamente. Nadie duda hoy que se heredan los caracteres físicos, como la estatura, color de piel, también el cociente intelectual. Bueno, hoy no dudo, ¿eh? También el cociente intelectual. No, quietos. Perdón. El cociente intelectual, por lo tanto, la igualdad biológica no es pues posible, pero tampoco lo es la igualdad social. Y a gran conclusión es la siguiente: la igualdad implica siempre despotismo. La desigualdad es el fruto de la libertad. ¿Es un teórico o no es un teórico? Yo vos decía, y por eso decía o de home, yo vos decía que eso que pensa Rajoy dos homes, en fin, das mujeres mejor ni imaginedes. Eso ni imaginalo. Tenemos que defender políticas sociales, porque tenemos que defender políticas económicas que creen empleo y porque tenemos que defender también a democracia, que ellos están acabando con ella. Por eso, 20 de noviembre, voto útil, voto alternativa de izquierdas, voto alternativa que nos defiende, voto Bloque Nacionalista Galego. E menos cartos para a banca privada e, dende logo, máis traballo e máis salarios dignos para, entre outras cousas, aumentar o consumo. O que necesitamos é menos botín e máis banca pública para ter acceso ao crédito. E, polo tanto, aumentando o consumo e tendo acceso ao crédito, hai ir ben mellor a PMs e autónomos que a dichosísima alfombra vermella do señor Rajoy, que francamente para nada a necesita. Remato: votar Rajoy é tanto como votar a Botín ou a Merkel, ¿no? Por eso eu o que vos digo é o seguinte: nin resignación, nin abstención, ni un paso atrás, nin para coller impulso. O día 20 hai que votar Bloque Nacionalista Galego para non ter que arrepentirse o día 21. O día 20 hai que votar Bloque Nacionalista Galego para defender Galiza e para facer frente a esa dereita o día 21, porque o día 21 o Bloque Nacionalista Galego sí estará. E unha última cousa. Está demasiada extendida unha opinión de que o Bloque Nacionalista Galego non ha ter ningún problema para obter representación. E eu que vos digo que eso vai depender exactamente do número de papeletas que haxa o día 20 de novembro nesa urna, non de ninguna outra cousa. E, polo tanto, alternativa galega de esquerda, alternativa útil e, dende logo, a única alternativa en Galiza con posibilidade real de ter representación no Congreso e no Senado. Polo tanto, amigas e amigos, queda pouco tempo, pero dende logo hai que dar un último empuxe pensando na Galiza, coa cabeza con Galiza na cabeza e co corazón donde debe estar, na esquerda. Ánimo, adiante, viva Galiza, viva o Bloque Nacionalista Galego.